Decía que bo día a todos e a todas. Moitas gracias por acudir a esta cita da reunión do órgano de participación da Reserva da Biosfera Os Ancares Caurel e agradezco especialmente porque cos tempos que corren a verdade é que non é doado organizar reunións e moito menos ter xente presencialmente. Queremos tamén saudar a aquelas persoas que non nos poden seguir dende aquí, pero que están participando tamén deste encontro. E, por suposto, saludar, como non, a José Luis Raposo Madalena, o deputado da área de Medio Ambiente. E a partir de aquí, pois, damos comenzo co orde do día que todos vostedes teñen no seu poder. Co punto primeiro, para aprobar se procede a acta da sesión anterior e para iso lle damos a palabra a Andrea, responsable das reservas da biosfera dentro da área de Medio Ambiente desta institución provincial. Conveniente, podemos dar por aprobada a acta da reunión anterior. Sí? Eu quería aquí facervos un rogo. Se vos parece ben, a partir de agora, con toda a tramitación telemática na Deputación de Lugo, quería preguntarvos se vos parece ben que as convocatorias, as reunións do órgano de participación, sexan enviadas por correo electrónico con acusa de recibo, en vez de por correo postal. Sabedes que sempre logo facemos as chamadas oportunas para recordarvos a reunión, vale? Vos parece ben? Moi ben, moitas grazas. Ben, pois damos continuación co segundo punto da orde do día, que é unha dación de contas sobre as novas candidaturas para a súa inclusión no órgano de participación. En este sentido, decir que nesta anualidade, no 2020, recibimos unha solicitude de inclusión no órgano de participación por parte da Asociación Veciñal Irmandade Naviega, representada polo seu presidente, Xosé Antón Núñez Álvarez. Na reunión do órgano reitor que se vai a celebrar a posteriori desta, inmediatamente a continuación, pois vaise a aprobar definitivamente a inclusión desta entidade no órgano de participación, é dicir, unha vez aprobada na reunión que vamos a ter despois, estará incorporada a este órgano de participación para as vindeiras edicións. Nese sentido, pois me gustaría cederlle a palabra a Xosé Antón Núñez para que nos presente os obxectivos desta asociación veciñal, a Irmandade Naviega, e de que xeito poden colaborar eles coa reserva da biosfera, que en definitiva pois é do que se trata. Así que ten a palabra Xosé Antón Núñez. Agradecemos a túa intervención e esa vontade para colaborar na dinamización no caso do Concello de Navia, pero en todo caso dentro desta reserva da biosfera. E agradecemos a participación neste foro. Agardamos que eses obxectivos que hoxe non veñen detallados se poidan concretar máis adiante, unha vez que se acabe a entrada na reserva, porque, en definitiva, esa é a finalidade de estar neste órgano, non? A participación na dinamización. Sí, penso que entregamos memoria, non sei momento, casi Sí. quitamos a...
Ben, pois lle damos a palabra entón a Andrea, que creo que a ten para que nos poida facer lectura dos principais obxectivos. Documentación para ingresar no órgano de participación presentou tamén a súa memoria. En actividades realizadas do 2019, por exemplo, pois se pode destacar a súa campaña de captación de socios, campaña de sensibilización SOS Castelo, diversas sinais de patrimonio cultural, reivindicacións, por exemplo, dirixidos escritos á Xunta de Galicia, a Deputación de Lugo, a Concello de Navia, pola restauración do castelo da Pobra de Navia, solicitude tamén de Hórreo do Couso, propiedade da Deputación de Lugo, para que sexa cedido como local social, organización da primeira pola Vila de Cantos en Navia. No 2020, por exemplo, concurso de sobremesas de Antroido, actividades de limpeza de ríos en colaboración con ADEGA, campaña mediática de sensibilización polo estado ruinoso do castelo e a celebración da segunda pola Vila de Cantos no 2020. Graciñas, Andrea, así temos todos máis clara a contextualización dos obxectivos. Quero aproveitar para saludar o xefe de Servicio de Medio Ambiente, que acabo de localizar entre o público a Luís Reija, e darlle tamén a benvida e agradecerlle a participación no foro. E temos como terceiro punto na orde do día de hoxe a proposta de programación de actividades para todos os públicos na Reserva da Biosfera para a anualidade 2021. En ese sentido, decir que dende o ano 2017 estamos organizando actividades trimestrais que están dirixidas a todos os públicos que pertencen a este ámbito xeográfico, a Reserva da Biosfera, seguindo as peticións dos membros do órgano de participación. Durante esta anualidade, o 2020, somente se poideron celebrar 6 das 24 actividades programadas. Polo estado a causa foi a situación de estado de alarma ou tamén as restriccións legais vixentes que houve en cada momento para a celebración de actos públicos ou como medidas de prevención fronte a COVID-19. Seguimos os consellos e as medidas establecidas polas autoridades sanitarias pertinentes e isto limitounos. Polo tanto, na celebración desas actividades, como dixen antes, pasando de 24 a 6 nesta anualidade. Esa é a razón pola que este ano aínda non abrimos a convocatoria que vimos facendo os últimos anos para que se poidan presentar as propostas de actividades a desenvolver durante o ano 21. Estos serían os 3 concellos da Reserva. E de cara ao próximo ano, 2021, e ante a incerteza que todos e todas temos sobre as restriccións sanitarias que poidan adoptarse, o que propoñemos é abrir durante o mes de xaneiro a convocatoria de actividades para o ano que ven. E trimestre a trimestre ir realizando e analizando con vos as posibilidades de execución das actividades. Cuestións como poden ser o modo de realización, ben sexa presencial ou telemático, o número de asistentes, etc. Pero, en todo caso, a proposta é que comencemos con todo o proceso no mes de xaneiro e logo ir analizando trimestralmente a situación para poder adaptarnos con maior facilidade, ter certa flexibilidade tamén. Tamén propoñemos a posibilidade de gravar os cursos e emitilos nunha canal de YouTube, porque no Centro de Interpretación Terras do Miño xa gravamos 3 cursos que se empezaron a emitir fai aproximadamente unha semana, tanto para público adulto como para público infantil. A acollida é boa. Vamos vos a enviar tamén os enlaces a estes cursos a medida que se vayan subindo a internet, por si son do voso interese, para que tamén poidades ver un pouco cal é o funcionamento dos mesmos. Entón, se vos parece ben, a todos e a todas podemos propoñer ao órgano reitor que se abra no mes de xaneiro do 2021 esa convocatoria de actividades para o ano que ven e ir valorando con vos trimestralmente a execución das mesmas. Se estades de acordo, pois procederíamos a facelo así. Sí, parece vos ben? Bueno, pois agradecemos que se acepte. E, por outra banda, tamén queríamos informarvos de que, despois das solicitudes de varios concellos da provincia, e co obxectivo
de difundir as reservas da biosfera que se están xestionando dende a Deputación de Lugo e de Terras do Miño e os Ancares lucenses, vamos a realizar outra convocatoria para a execución de xornadas e obradoiros ambientais no resto de concellos da provincia que non pertenzan a estas dúas reservas. Isto sería cun obxectivo claro, que é poñer en valor todo o patrimonio natural da provincia e promover accións de educación ambiental de xeito que as liñas formativas ambientais da Diputación cheguen a toda a provincia de Lugo. Tomamos como referencia, como exemplo, as reservas. Estes territorios van a ser promocionados a súa vez no resto da provincia, pero tamén quero destacar o feito de que moitos concellos tiveran interés en coñecer o que se estaba facendo e que se lle dé traslado ao resto do territorio na medida do posible, porque evidentemente non todo o mundo é reserva da biosfera, pero sí creemos que podemos desenvolver actividades de concienciación medioambiental en toda a provincia, tendo como exemplo as reservas. Tendo en conta, ademais, a amplitude do territorio que ten esta provincia como reserva da biosfera, creo que sería, sinceramente, un bo exemplo e unha forma bastante doada, porque temos a práctica, xa sabemos como facelo, para chegar ao resto de concellos que o desexen algún tipo de actividade. Nese sentido, informarvos de que se vai a facer isto dende a Deputación. Non sei se alguén, sí, ten a palabra. Dime, Isabel. Nese sentido, vamos a evaluar todas as actividades, como dixemos antes, trimestre a trimestre, vendo as posibilidades de realización, porque que non é unha cuestión só de vontade, de querer ou non querer, é de posibilidade. Vamos a ver o que se pode facer, como se pode facer, etc., en función da evolución da pandemia. Vale. Pois igualmente haberá que velo en función da evolución da pandemia e das posibilidades que teñamos de facer eventos, porque non podemos garantizar a día de hoxe prácticamente nada. Moi ben. Pois seguimos co punto cuarto da orde do día, que sería o que vos traemos é unha proposta de creación dun grupo de traballo para a posta en marcha da marca da Reserva da Biosfera, os Ancares lucenses. Este ano, 2020, iniciamos o rexistro desta marca, Reserva da Biosfera, os Ancares lucenses, na Oficina Española de Patentes e Marcas, co fin de poder outorgar unha calidade diferenciada aos produtos que saen deste territorio e facelo, ademais, a través dun distintivo que poña de relevo a súa orixe e, deste modo, contribuir ao desenvolvemento e a sostibilidade económica do tecido agroempresarial implicado e tamén poder fixar poboación no medio rural ou, polo menos, contribuir a que isto sexa un pouco máis doado. Isto foi un proceso longo, no que a Oficina Española de Patentes e Marcas acordou a suspensión da marca porque o seu criterio podía inducir ao público a erros sobre a procedencia xeográfica dos produtos agroalimentarios. En esa resolución de suspensión tamén se establecía que ese feito podería emendarse limitando os produtos indicados a aqueles procedentes deste territorio delimitado, emenda que foi aceptada, claro, pola Deputación de Lugo. Finalmente, o 25 de agosto, publicouse no Boletín Oficial da Propiedade Industrial a concesión da marca Reserva da Biosfera, os Ancares lucenses en Montes de Cervantes, Navia e Becerreá, para produtos e servicios, coa salvedade de que para os produtos agroalimentarios se debe de incluir unha coletilla que especifique que todos eses produtos son provenientes da Reserva da Biosfera, os Ancares lucenses. Unha vez que se conseguiu o rexistro da marca, pois é necesario empezar a traballar xa nun regulamento consensuado cos produtores, cos empresarios, que desexen empregar este distintivo na etiquetaxe dos seus produtos ou dos seus servicios. Este procedimento de autorización do uso do distintivo da Reserva da Biosfera, os Ancares lucenses, debería de seguir, ademais, os requisitos que exixe a normativa estatal, porque deste xeito os produtores e produtoras, ademais do distintivo da nosa reserva, poderían empregar o da marca Reservas da Biosfera
de la biosfera españolas, que destaca e diferencia todos aqueles produtos naturais e artesanais dos territorios recoñecidos como reservas da biosfera en España, actuando como unha marca paraguas de todo o Estado español, co cual tamén lle dá unha promoción importante a todos eses produtores. E, por outro lado, ademais de orientar esta marca a produtos agroalimentarios e artesanais de calidade, tamén se pode aplicar a servicios, como poden ser os servicios turísticos, os aloxamentos, a restauración ou as pequenas empresas turísticas que se atopen nese territorio. Por exemplo, que poden, a súa vez, crear sinerxias cos produtores locais, promovendo unha imaxe integral de calidade, de produtos e de servicios nesta reserva da biosfera. É por iso que vos propoñemos a creación dun grupo de traballo que poña en marcha esta marca e que sirva de contacto entre a Administración e os empresarios e empresarias que estén interesados. Nos marcámonos como obxectivos do grupo de traballo os que vos vou a decir a continuación. Primeiro, a definición dos produtos e ou dos servicios aos que estará orientado a marca. É dicir, saber cales van a ser eses produtos ou servicios que podemos ter dentro da nosa propia marca da reserva. A redacción dun regulamento de concesión da licencia de uso da marca e, se é necesario, ter uns pregos de condicións específicos para cada tipo de produto ou de servicio. En terceiro lugar, teríamos o obxectivo de que, no caso de acordar a integración na marca dos servicios turísticos do territorio, sexa necesario a adhesión da Reserva da Biosfera ao Clube de Produto Turístico do Ministerio de Industria, Comercio e Turismo. Para a difusión da marca e do seu procedemento de concesión da licencia de uso entre os empresarios e empresarias da Reserva da Biosfera para promover o seu emprego, é dicir, intentar que o maior número de empresarios e empresarias da Reserva utilicen esta marca. Nós creemos que o fomento de producións e de servicios de calidade é un dos elementos con maior grado de dinamización e diversificación económica, de consolidación do tecido productivo e de fixación de poboación no medio rural. E por ese motivo, polo que queremos poñer en marcha esa marca da Reserva da Biosfera, os Ancares lucenses. Por todo isto que vos acabo de decir, propoñemos que desde aquí, desde este órgano, informemos favorablemente a creación dese grupo de traballo, a apertura dun prazo que pode ser de un mes durante o mes de xaneiro do 2021, tampouco para non alongar demasiado, para que as persoas que queiran poidan solicitar a súa participación na posta en marcha da marca da Reserva da Biosfera. Non sei se queredes algunha aclaración sobre este tema ou alguén quere intervir. En todo caso, a nosa proposta sería aprobalo con estes obxectivos que acabamos de definir e con ese plazo de un mes durante o mes de xaneiro para que aquelas persoas interesadas se poidan apuntar. Sí? Só comunicar que hai unha persoa da asociación que ten moito interese de formar parte dese grupo de traballo. Moi ben. Pedro, Sabe,
de Reservas da Biosfera Españolas, como a nosa idea é que a marca da Reserva da Biosfera distinga produtos e servizos do territorio. Logo sí que se poden entrar en detalles, pero que nese grupo de traballo se consensuará. Se poden ser produtos orixinarios, procedentes, que se transformen no territorio. Aí hai, cada reserva da biosfera, temos diferentes modelos que podemos estudar, pero a idea é que sean empresas do territorio dos 3 concellos, vale? Da Reserva da Biosfera. Ben, nese sentido, creo que recollemos perfectamente o interés de que se prioricen esas marcas, esas empresas xa establecidas marcas empresariais, me refiero, establecidas no territorio, tendo en conta tamén algo que aportaba o xefe de servicio, que é a non exclusión, vale? Porque, en fin, eu creo que tampouco se trata de excluir, si de primar aqueles que priorizar aqueles que están no territorio, pero se alguén ven de fora e se afinca no territorio, ao fin e ao cabo pasa a formar parte del tamén, e diso se trata, de fixar e de ter poboación no rural. Creo que, se recollín ben a túa proposta, creo que iba por aí, non? Vale, perfecto. Alguén máis que queira intervir? Non? Ben, pois continuamos avanzando, pasamos á presentación da memoria anual de actividades do ano 2020 da Reserva da Biosfera, tendo en conta que é o punto 5 da orde do día. Neste punto, o que queremos é presentarvos as actividades que se levaron a cabo durante este ano. É unha memoria anual de actividades que vai a quedar, como sempre, pois archivada na Diputación para que poida ser consultada polas persoas que así o soliciten. Creo que vamos a repartir copias, se non xa as tedes, copias de todas estas actividades. E as principais que se realizaron durante este ano foi o programa trimestral de actividades celebradas nos 3 concellos da Reserva no ano 2020, con 6 xornadas, que eran as que nos referíamos antes, celebradas efectivamente sobre as 24 programadas inicialmente. Tamén se fixeron visitas a centros educativos dentro do programa o Centro de Interpretación na Rúa para difundir as reservas da biosfera, Terras do Miño e os Ancares lucenses. Participouse con presencia en Fitur, que tivo lugar a principios deste ano, do 20 ao 24 de xaneiro, no stand da Rede de Reservas da Biosfera de Galicia. Asistiuse tamén á Feira Xantar 2020, a edición número 21 do Salón Internacional de Gastronomía e Turismo celebrado do 5 ao 9 de febreiro do 2020 en Espourense. Levouse a cabo unha colaboración entre a Universidade de Santiago de Compostela e a Diputación de Lugo no proxecto de investigación para impulsar o aproveitamento sustentable e a valorización no territorio das reservas da biosfera que hai na provincia de Lugo da Árnica Montana. Desenvolvemos a edición do tríptico Vía Romana 19 no Concello de Becerreá de Baralla en colaboración co Concello e coa Asociación Patrimonio dos Ancares. Revisouse a información da Reserva da Biosfera os Ancares lucenses na nova páxina web do programa MAP da UNESCO. Estableceuse unha colaboración estreita co IBADER, co Instituto da Biodiversidade Agraria e Desenvolvemento Rural, na organización
en centros escolares da provincia de Lugo e actividades de educación ambiental relacionadas co proxecto Life Bacata e co Life Fluvial. Apoiouse a jóvenes constructores no fortalecemento das capacidades técnicas, organizativas, económicas, innovadoras e sostibles de mulleres e homes xoves do rural dos municipios de Somoto, Totogalpa e as sabanas do Departamento de Madrid e Nicaragua. Presentado este programa pola Fundación Taller de Solidaridade a convocatoria de subvencións da Dirección Xeral de Relacións Exteriores e da Unión Europea, presentados a través dos axentes da Cooperación Galega 2020. Apoiouse o proxecto Promoción de la Economía Rural e Alternativas de Vida Dignas e Amigables con el Medio Ambiente desde un enfoque de género en el desarrollo en 2 comunidades del municipio de Sibinal, esto es difícil de leer, en Coaceltenango, en Guatemala, presentado pola Fundación Taller de Solidaridade a convocatoria de subvencións da Dirección Xeral de Relacións Exteriores e da Unión Europea, presentados ambos polos axentes da Cooperación Galega de 2020. Apoiouse tamén o proxecto Invasflora, presentado pola Fundación Uxío Novoneira a convocatoria de concesión de axudas da Fundación Biodiversidade en réxime de concorrencia competitiva para a avaliación da biodiversidade terrestre española 2020. Tamén o proxecto Estén Oso Caurel, favorecendo a convivencia entre os osos e as actividades humanas na área de Ancares Caurel, en Lugo, en León, presentado pola Asociación Galega de Custodia do Territorio a convocatoria de axudas da Fundación Biodiversidade en réxime de concorrencia competitiva para a avaliación da biodiversidade terrestre española no ano 2020. Tamén apoio o proxecto ENIL, Red de Espacios Naturales de Interés Local en la provincia de A Coruña, presentado a convocatoria de axudas da Fundación tamén Biodiversidade en réxime de concorrencia competitiva para a avaliación da biodiversidade terrestre española no 2020. Tamén se participou na iniciativa da OAP, a Rede Española da Rede de Reservas da Biosfera para recopilar poemas da biosfera, que finalizou coa edición digital da recopilación realizada durante o estado de alarma. Estou vendo que temos 43 e creo que tedes todos copia desta documentación, polo tanto, se vos parece, queredes algunha aclaración sobre algún destes puntos, non hai ningún problema en dala. En todo caso, eu aproveito para felicitar a José Luis Raposo e a todo o equipo de Medio Ambiente polo traballo realizado na parte que me toca, neste caso, en representación do presidente da institución provincial, porque a pesar das moitísimas dificultades, aquí o vedes, o traballo foi extenso, non polo feito de estar cunha crise encima se abandonou, neste caso, un territorio tan importante na provincia de Lugo, e iso, sen dúbida, se debe ao esforzo feito polos técnicos deste departamento, pero, sen dúbida, tamén pola implicación do deputado de área de José Luis Raposo. Tendes algunha pregunta? Sí? Sí? Sí. Sí, claro. Non sei se... Creo que había outra pregunta ou unha man levantada, sí.
Sí, mira, si me permites, non sei exactamente a que te refires. Actividades deste último punto da orde do día? Sí, algunhas destas, pero tamén o que falas que san... vale. Sí, pero aclaramos, Cho. Mira, trátase... Non ten por qué, mira, explicamos, sí, non ten por qué. Primeiro, en todas estas actividades que estamos dicindo aquí, como podes ver en moitas, hai participación, colaboración, presentación, execución. A gran maioría delas non teñen un coste económico directo dentro dese orzamento que está destinado para actividades na área de medio rural, reservas. Vale, cada reserva ten o seu propio apartado no presupuesto da Diputación. A gran maioría son apoios e colaboracións técnicas, e senón que me corrixan os compañeiros de medio ambiente que están aquí. E, por outro lado, que decíamos antes, e por eso, primeiro, fixemos fincapé nas actividades propias da reserva, e unha vez acordado eso, vos comentei o resto, é porque aí faríamos unha doble misión. Por un lado, divulgar as reservas da biosfera entre a poboación da provincia, creo que non é algo menor, é algo necesario, ademais, porque creo que son de Antas de Ulla, creo que se lle preguntas a alguén dali se en Lugo hai reservas da biosfera, o 90% da población non sabe contestarcho. Entón, se trata de facer unha doble labor, a promoción das reservas e tamén a realización de actividades medioambientais, que non teñen que ir necesariamente, nin teñen por qué, con cargo o orzamento da propia reserva, porque non son destinadas á reserva. Outra cousa é que a Administración traballe de xeito transversal entre varios departamentos e un deles sexa medio ambiente. E a través dos compañeiros que están en medio ambiente poidamos levar actividades de carácter medioambiental ao resto da provincia, sin detraer un solo céntimo, que non é necesario, das reservas da biosfera. Outra cousa é que non se execute o presupuesto como nas casas. A final de ano vemos como estamos, vale? Pero, bueno, en principio, a intención non é restarlle as reservas económicamente para levar ao resto da provincia, é coller o testimonio das reservas, poñelo en valor no resto da provincia e utilizar o traballo que hai de moitos anos nas reservas de concienciación medioambiental para poder expoñelo no resto do territorio. Nada máis que eso. Non sei se con eso contesto... Sí. Actividades que parece que hai moitas actividades desenvoltas fora do territorio e que unha das funcións da Reserva da Biosfera que sean exemplo de desenvolvemento sostible, que sean laboratorios onde se proben novas políticas pois para fixar poboación, para desenvolver o territorio, para crear empresas, para fixar poboación. Vale, entón é moi importante esas funcións que temos de exportar proxectos e de apoiar proxectos, por exemplo, os campus de aprendemento sostible que se tomaron como modelo en proxectos de cooperación internacional e que se van levar a dous países de Sudamérica. Vale.
Falamos de que este ano hai un retraso polo tema da pandemia da situación sanitaria. Normalmente, o último mes de cada ano, abrimos unha convocatoria para que todas as asociacións, entidades, concellos da Reserva da Biosfera nos presentedes programa de actividades que queredes facer para o ano seguinte. Este ano, como non das 24 actividades que tiñamos programadas, fixemos 6. Entón, o faremos en xaneiro, iremos vendo trimestre a trimestre o mellor xeito ou a única forma, en algúns casos, que poderemos facer as actividades. E, ademais, logo xa falaremos no punto 10 da posibilidade de abrir para o ano que ven unha liña de subvencións en concorrencia competitiva. Vale? Bueno, pois continuamos entón e nos vamos ao punto 6 da orde do día, que é unha dación de conta, é dicir, explicarvos a incorporación da Reserva da Biosfera ao Consello Provincial de Turismo, que, como ben recordaredes, nas reunións de decembro do ano 2019, do ano pasado, acordamos que a Reserva da Biosfera, os Ancares Lucenses, solicitara a súa integración no Consello Provincial de Turismo, cal xa se fixo efectivo na primeira reunión que se celebrou no 2020, o día 4 de marzo. No Consello Provincial de Turismo, que se destacou foi que o desenvolvemento das actividades turísticas e de recepción dos visitantes baixo programas de calidade dentro dos ámbitos das reservas é un eixo fundamental e estratéxico das economías de calidade. Por eso se valorou moi positivamente a adhesión destas reservas ao Consello. Dito, aquí sí que me gustaría dicilo tamén, tendo en conta que as reservas están dentro da propia Diputación, se tuvo a deferencia de que entren a formar parte deste Consello. O turismo sostible, que se desenvolve de forma armónica e compatible, ademais, coa conservación dos recursos naturais, sen dúbida que pode axudar, ademais de incrementar os ingresos que está xerando a propia actividade. A mellor xestión tamén pode colaborar, tamén a conservación da biodiversidade debido ao interese grande que teñen os turistas e cada vez máis polos recursos naturais. Eu sempre digo que esta pandemia na provincia de Lugo pois nos puxo ante o espello da realidade. Cada vez hai máis visitantes que elixen territorios como os nosos para facer un turismo relacionado coa natureza, un turismo non masificado, un turismo de calidade, tanto nos seus produtos como nos servicios que reciben. En ese sentido, creo que toda a provincia de Lugo ten moito que ofrecer, pero territorios tan singulares como o voso, pois máis se cabe. Na reunión do Consello de Turismo de marzo do 2020, xusto antes de que empezara o estado de alarma, se aprobáronse as liñas estratégicas deste ano co fin de mellorar a difusión e o acceso á oferta turística da provincia de Lugo, intensificando a presencia no mundo digital, actualizando o material propio que temos de promoción da provincia, a continuación tamén con un proxecto de sinalización intelixente, o reforzo da formación das guías turísticas, o aumento da presenza en feiras e o establecemento de colaboracións con eventos de promoción turística de referencia no territorio, entre outras moitas cuestións. Tamén me gustaría sinalar que este ano, ademais, presentouse ao Ministerio de Turismo o Plan de Sostenibilidade Turística Ancares Caurel. Foi un esforzo grande por parte da área de turismo. Bueno, ao final non acadou o éxito desexado, pero se fixo o esforzo para presentalo, e falamos de outras moitas cuestións, pero fundamentalmente a intención, e vimos de celebrar recentemente un Consello de Turismo, é impulsar a provincia a través das novas tecnoloxías. Para iso necesitamos tamén ter unha boa conexión a elas, e a veces no territorio pois non é doado, pero en todo caso centraremos os nosos esforzos para promocionar esta provincia entre os turistas de proximidade, entre os propios veciños e veciñas da provincia de Lugo e os que nos rodean. Nós temos un tipo de turista que nos leva a ter que facer ese tipo de promoción turística, pero tamén faremos un esforzo por poñer en valor e dar a coñecer o territorio, a totalidade do territorio na nosa provincia, pois noutros destinos, non? Que poidan tamén achegarse ata a provincia. Por lo tanto, damos conta deste ingreso e damos conta tamén da convocatoria do 7º concurso de fotografía Sendeiros das Reservas da Biosfera, Terras do Miño e Ancares Lucenses, que, como sabedes, vense facendo xa desde fai 7 anos con gran éxito,
este concurso de fotografía sobre as reservas da biosfera. O concurso do ano pasado estuvo dedicado ás nosas árbores, ese era o título, co obxectivo de dar a coñecer e poñer en valor o patrimonio natural das nosas reservas, fundamental para o desenvolvemento do territorio. E todos os anos expoñíamos as fotografías. Este ano, pois, debido á situación ocasionada pola COVID, pois non foi posible. Por esta razón, estamos, para difundir este concurso e abrir nova convocatoria deste ano, pois preparamos unha exposición virtual a que se pode acceder a través da páxina web da Diputación e que se vai ademais a difundir en redes sociais. No ano 2020, a causa da situación epidemiolóxica, pois queremos promover actividades ao aire libre, nas que, ademais de cumprir, aquí creo que é ano 2021, verdad, Andrea? Para o ano que ven, queremos promover as actividades ao aire libre, nas que, ademais de cumprir con toda a normativa vixente, se poda manter o tan reclamado e necesario distanciamento social e que permitan coñecer o patrimonio natural das reservas da biosfera, Terras do Miño e Ancares lucenses. Por iso, a temática para este novo concurso vai a ser a de sendeiros nas reservas da biosfera, Terras do Miño e Ancares lucenses, incluindo tanto redes de rutas de sendeirismo e itinerarios como conxunto de vías e camiños tradicionais, procurando que as imaxes amosen a riqueza natural, cultural, paisaxística destas reservas da biosfera. A dotación económica do concurso vai a ser a mesma que en convocatorias anteriores, 1.600 euros que se van a distribuir en 3 premios, o primeiro de 800, o segundo de 500 e o terceiro de 300, e os criterios a valorar serán tamén, como sempre, a composición, a originalidade e a calidade estética da imaxe. Vais a abrir o plazo próximamente, nas próximas semanas. A convocatoria vai a ser publicada no Boletín Oficial da provincia e xa vos manteremos informados por correo electrónico, ademais de polas redes sociais, e o prazo vamos a procurar que este aberto ata o día 30 de maio do ano 2021. E, por suposto, que queremos é animarvos a participar a vos e que faigades extensiva este ánimo de participar a todas as persoas que participan nos vosos colectivos. Despois de darvos conta desto sobre o concurso de fotografía, veñen 2 puntos que son o 8 e o 9, que o 8 é a presentación dos resultados da delimitación e análise da propiedade dos outos de castaños antigos na reserva da biosfera, para o cal temos unha presentación para facer. E tamén no punto 9 sobre outro proxecto importante para a revalorización dos piñeirais, con un estudio sobre a potencialidade da reserva. Polo que, se vos parece ben, facemos estas dúas intervencións e a min, se me disculpades, me ausento un momentiño, pero volvome a incorporar. Deixo a Andrea conducindo a reunión. Me disculpas, José Luis, que tengo que salir un momento. Vale. Bueno, bo día a todos e a todos. Gracias, deputada, polo tempo. Tamén o deputado por poder acudir a esta reunión e tamén agradecer a Andrea o esforzo que supuxo a organización desta xuntanza, sobre todo tendo en conta a situación actual sanitaria que estamos pasando. Advertiros que preparedes ou teñades rogos ou preguntas para o final, que temos unha problemática asociada ao COVID, que non podemos andar pasando o micrófono de mao en mao. Entonces, eu achegareime a vos para que faigades a preguntas, porque a xente que está vindo isto por streaming, pois queixase de que non está, detectando as preguntas ou as intervencións que se están facendo. Entonces, solicito vos paciencia para que eu poda achegarme a vos para achegarvos o micrófono. Bueno, e tamén desculparvos, porque tamén esta situación de pandemia, teño a Andrea aí un pouco de secretaria para que me pase a presentación. Bueno, este proxecto, que supoño que moitos xa coñeceredes porque tivo de difusión mediática bastante importante, é un proxecto que emana do aprobado ano pasado por estes órganos de participación e tamén do protocolo asinado entre os concellos que forman parte deste proxecto, que son os concellos da
da reserva, non? Neste proxecto que se pretendía era, os obxectivos que tiñamos era a identificación das masas forestais arboradas autóctonas desta reserva da biosfera. Con este proxecto elaboramos unha serie de cartografía con cobertura forestal, diferenciando a superficie ocupada por masas arbóreas cunha altura superior a 5 metros, que estiveran dominadas por frondosas autóctonas. Por outra banda, o que quixemos foi facer unha discriminación dentro desa capa ou desa cartografía que estivera vinculada ás masas forestais dominadas por castaño, por soutos. De cara a unha corrente interpretación dos resultados desta categoría se inclúen as masas antigas de castiñeiro e de xestión tradicional, que poderían ser consideradas hábitats de interese comunitario segundo a Directiva 9243 da CE. Finalmente, unha identificación dos usuarios deses montes comunais, non propietarios, senón dos que podían ser posibles usuarios deses montes comunais, porque sabedes que os montes comunais son propiedade dos concellos. Esa última capa é a elaboración deses terreos como que se recollen eses posibles usuarios das fincas, facendo especial fincapé nos outos de Vilaver e de Vilor, que son uns dos máis importantes da zona. Os resultados do traballo fannos, en primeiro lugar, que a Reserva da Biosfera ten unha extensión de 53.283 hectáreas, o 28% desa superficie está ocupada por bosques de frondosas autóctonas, o sea, o que supón as 15.000 hectáreas, e unhas 4.968 hectáreas están dominadas por castiñeiro. Esta superficie supón máis do 9% da Reserva da Biosfera e un 33% das masas forestais autóctonas. O proxecto nace dunha peculiaridade imperante en todo o país. En moitos casos, a titularidade dos outos é incerta, provocando dúbidas e provocando conflitos, e incluso abandono deses terreos. Os montes comunais están regulados pola normativa de bases de réxime local e pola lei sectorial de montes. Nestes documentos afirmase que a titularidade destes bens pertence ás entidades locais, concellos e entidades locais menores. Na Reserva da Biosfera existen 196 montes comunais que ocupan 4.745 hectáreas, o 9%, como vos comentaba, do total da reserva. Segundo os datos procesados, na Reserva da Biosfera existen 1.044 hectáreas que, sendo catalogados como monte comunal, están ocupadas por soutos de castiñeiro. Se podes volver, gracias. Determinouse, en particular, os casos dos soutos de Vilaver e Vilor, que a relación de usuarios das fincas incluídas clasificadas como comunais estaba moi repartida. Das 45,56 hectáreas de superficie que suma o souto de Vilaver, preto do 50% corresponde á superficie efectiva de castiñeiro. Nese territorio, o número de propietarios ascende a 14 veciños, ou de usuarios ascende a 14 veciños. No caso do souto de Vilor, a superficie efectiva de castiñeiro ascende a 16,44 hectáreas, un 68% da superficie analizada. Conclúese, tras o análise da titularidade, que se distribúe esa propiedade entre 8 veciños ou outros usuarios. Vemos aquí unha pequena captura dos voos realizados con drons, con dispositivos RPA do souto de Vilaver. E aí vemos as referencias catastrais destas propiedades e, como isto é unha presentación pública, os nomes dos usuarios a tanto por cento de superficie que, de algún xeito, terían dereito a usar. As reflexións finais que nos dixen este proxecto son bastante claras. A creación de entidades, non sei se entidades ou agrupacións ou asociacións de carácter local e que de forma comunal ou conxunta traballen, facilita a renovación e a explotación dos outos. Xa existen iniciativas neste sentido na zona, tanto de empresas privadas como de cooperativas, que permiten vislumbrar unhas alternativas factibles que podan frear o posible deterioro das masas de castiñeiro. Deste senso, a seguridade xurídica en torno aos posibles usuarios
dos outos e os castiñeiros constitúen un elemento fundamental. A identificación destes terreos podería limitar a actividade, non entendo esa identificación, poder limitar unha actividade económica. E tendo esta identificación, e tendo claro a agrupación, estas agrupacións, vai nos dar a posibilidade de que estes propietarios ou que estes usuarios poden acudir a axudas tanto na comunidade autónoma ou axudas a proxectos europeos que permitan revalorizar estes enclaves. Para reverter a tendencia actual de deterioro deste patrimonio natural, logo da realización do proxecto, propóñense as seguintes liñas de actuación. Fortalecer o tecido asociativo e asociacionismo forestal, revalorizar os produtos obtidos mediante a certificación forestal dos mesmos e a súa comercialización certificada en ecolóxico. Mellorar a produción dos outos mediante a aplicación dos tratamentos tradicionais, rozas, podas estruturais e fitosanitarios adecuados. A identificación destes propietarios ou destes usuarios pode conlevar ou conducir a que eses tratamentos silvícolas xa esteñan un pouco responsabilizados en cada usuario, e que se podan levar a cabo. Identificar e analizar o alcance coas pragas e enfermidades que están ter os outos. Unha identificación temperá provoca ou produce que minimicen os impactos sobre as producións, tamén deste xeito mellorar a clasificación e almacenaxe do produto. Gracias ao tecido asociativo, con emprego de maquinaria específica que derivaría dese asociacionismo, como calibradores e colletadoras, permite optimizar a capacidade de recollida e separación polo calibre do fruto. Bueno, isto é un pouquiño a presentación do proxecto. Estamos abertos a calquera pregunta que querades facer e que eu saiba, poda respondervos. Sí. Graciñas. Efectivamente, a miña pregunta está respostada con esta presentación. A segunda pregunta é: vai ter continuidade o proxecto? A nosa intención é que sea así, que así sexa. É dicir, gracias á colaboración dos concellos, ao cal quero agradecer tanto a Benigno como a Pepe a súa colaboración e a súa intervención neste proxecto, como algunhas cooperativas, a cooperativa Carqueixa, que foi un aliado neste proxecto, pois a idea é que favorecer ese tecido asociativo que parece que xurdiu aí, ese interés por parte de xente que tiña un pouco abandonado ese souto, pois poñelo en valor. Entón sería un inicio, un xerme, para que esta iniciativa continue adiante. De momento só se fixo con castiñeiros, non? Sí, por agora solamente con castiñeiros. Estamos traballando, que irá ahora Raúl fará unha breve presentación, tamén en aproveitamento resineiro na zona. Graciñas. Vale, algunha cuestión máis? Deseme, Rubén, que lle pase esta... Non, por favor, é que este da casa, entonces tratámoslo peor. Solo un comentario, porque en todo momento falache de propietarios de terras. No que eu conozo, a propiedade dos castañeiros é moito máis complicada, porque podes ter pés teus en terras doutro. Entonces, bueno, non sei se tuvestes eso en conta e nada máis. Sí. Pois gracias pola aclaración. Efectivamente, ao mellor expresei-me mal, pero sí que chegamos ao punto de detectar ou de identificar o P, non? Efectivamente, a propiedade forestal emana do dereito romano e xermánico. Entón, pois, efectivamente, hai esa peculiaridade que ocorre en todo o monte galego, non? En este caso, pois, é o mesmo. Pois, efectivamente, chegamos a discriminar de algún xeito tanto propietarios que tiñan un tanto por cento de superficie ou usuarios e usuarios que tiñan pés, vale? Boas a todas. Pregunta aquí Antonio Rigueiro a través do chat
sobre este tema, se identificaron os cultivares no estudo do castiñeiro. Sí, cultivares e tamén variedades. Se identificaron as variedades que son de parede ou de outra variedade. Sí que se identificaron. De feito, é un dos grandes valores engadidos deste proxecto. Tamén agradecer nese traballo que colaborou coa Carqueixa, neste caso, o Centro de Lourizán neste tipo de identificación. Propón aquí outra pregunta, Rigueiro. Se estudiou en profundidade o efecto de doenzas e pragas como a tinta, cancro, avispilla? Sí, de feito, ano pasado, Antonio, ao cal lle mando un saludo, estuvo na reunión, efectivamente, na reunión do ano pasado dos órganos de participación, efectivamente, sí que este proxecto detectou esas doenzas que está tendo o castaño, e, de feito, Román, que hoxe non pode estar aquí posible, pois daba datos da incidencia de que este ano tivo tanto todas as plagas, o torimus en particular, no castiñeiro, non? Que efectivamente tiveron unha reducción da produción bastante importante. Vale. Déixame un momentiño, Óscar. Se me ocorreu outra preguntiña, pode ser. Hai prevista algunha liña de subvención para a plantación de soutos novos, porque digamos que están moi avellentados, antes fradábanse, renovábanse, esa actividade desapareceu, e supoño que sería interesante, ademais para compensar un pouco a presión de outras especies alleas, que se promocionase a plantación de soutos novos. A ver, isto é certo que isto, ao final, é unha competencia que non é unha competencia da Diputación, é unha competencia que recae na Xunta de Galicia, non? Pero o que quería facer fincapé nun punto importante deste estudo é que ese asociacionismo, esa identificación da xente é importante, porque, como ben decía a compañeira, a peculiaridade do réxime forestal en tema de castiñeiros é complicada. É dicir, se eu teño unha árbore, como xustifico para solicitar unha subvención que esa árbore é miña, non? As subvencións habitualmente, como ti ben sabes, en porcentaje por superficie. Entón, deste xeito, propoñendo ese asociacionismo, identificando esas plantas, identificando esa superficie, vamos a provocar que a xente teña un respaldo para poder ir a solicitar unhas axudas, que poida acudir a un proxecto. Entón, eso é algo que tamén débese de valorar, é algo importante dentro un pouco das ideas que tiñamos no proxecto. Nos agora, como comentaba a compañeira Andrea, imos ter unha liña de subvencións modesta, aberta en concurrencia competitiva. Valoraremos os proxectos que se nos presente. Non vamos a poñer unhas bases e, desde logo, proxectos de carácter forestal teñen que ter cabida. Pero, bueno, tamén temos que avanzar que a liña de presuposto de orzamento é modesta. Nós somos unha entidade local que ten un orzamento limitado. Pero, bueno, estudiaremos as solicitudes que presentemos sin ningún problema. Vou por aquí, vou facendo así un circuliño. Bo día, eu son David, representante da cooperativa Carqueixa, e fun o técnico que fixo o traballo de identificación dos propietarios deses soutos. Eses soutos están ubicados en masas que están catalogadas, dende o meu parecer, de xeito irregular como monte comunal. Realmente esas fincas, ese souto, non é comunal. Os veciños teñen as súas escrituras. O problema que hai é que esas escrituras están a nome dos seus abuelos, dos seus pais, e o trato sucesorio está roto. Entón, identificación deses propietarios actuales ou posibles propietarios necesita da cesión de uso e xestión desas masas por parte dos actuales propietarios, entre comillas, que son os concellos. Os concellos teñen, pola legislación actual, atribuída esa propiedade, pero realmente esa propiedade non é deles, é dos veciños. Entón, identificar eses veciños, quen son os propietarios, é un paso moi adiantado
para poder otorgar dereitos de uso e xestión para poder dinamizar a masa, non? A zona, recuperar o souto. Para eso se necesita participación intensa tamén dos concellos, que mediante pleno autoricen ese uso e xestión a eses lexítimos propietarios, e na que non o podan probar que son lexítimos propietarios. Entón, eso, solicito, pois tamén eso, que isto non quede aquí, eso en solo a identificación dos propietarios, sino que se dé un paso adiante para poder dinamizar isto. Voulle dar paso ao alcalde, despois interveño, se fai o favor. Sí, sobre isto que dice da propiedade dos concellos non é certo. Os concellos non temos ninguna propiedade de soutos de ningún tipo, son plantados polos propietarios dos árboles, e si é certo que en algúns casos pois, o terreo é comunal e foron deixando no seu día desde fai moitos anos pois, cada un que plantara un trozo ou certos árboles, pero os concellos nin temos competencia, nin somos propietarios nin do terreo nin dos árboles. Aínda que en catastro se apareza, eu penso que non vamos a buscar unha liña de confrontación aquí, ao contrario. Aínda que o catastro se apareza, nós o que queremos con este proxecto é involucrar tanto as administracións como xente no terreo para ir todos a unha. É dicir, eles no protocolo, David, asinan un protocolo no cal non poñen impedimento en que se faga o trámite administrativo correspondente para que os usuarios poidan disfrutar ou facer uso dese solo. Ese documento existe. Por lo tanto, hai que ver agora como articulamos con toda esta información, que é un traballo de chinos, realmente, como articulamos eso administrativamente. Pero vontade, por parte dos concellos haina, pois porque hai un protocolo asinado. Entonces, o que está dicindo o alcalde é a realidade. Vale. Non sei que máis quería Adela, me parece. Non, pois logo Óscar. Óscar que dixo o último, perdona. Xa se respondeu un pouco as miñas preguntas, pero, bueno, ahora, con este último da propiedade, un pouco coa nosa experiencia, é un pouco que debe pasar aquí, a ver, que por unha parte hai fallos catastrais que a veces nós sí que vemos que o catastro nesas revisións, como era difícil de delimitar, pois puxo todo como pro indiviso, non? E un pouco o que está pasando. E sí que algúns, a mellor, sí que proceden de propiedades, como se chaman, de montes de varas ou de montes abertais, que ao final aí tamén pasa un pouco o que decía David, non? Que se perdeu o trasto sucesorio e é moi difícil poñelos en, digamos, regularizar a propiedade xurídica, non? Do monte. Entón, aí, claro, aí pasa en outro tipo de montes, non? E tal, que ao final isto quizáis sí que se debería pedir por parte das administracións un protocolo para poder actualizar e para que esta xente que ora é a propietaria, non? Pois pudiera actualizar de forma legal e áxil a súa propiedade, porque moitas veces está sin actualizar, o único que pasa, non? E é moi difícil, cando ti non tes escrituras, ou as escrituras son do teu tatarabuelo e non está feita a transmisión, non, da propiedade, pois aí hai un problema que eso conleva, bueno, bastante burocracia, non? E iso quizáis sí que se podería pedir, non? Eso de que, bueno, sendo esa propiedade moi común na reserva e sobre todo na montaña, pois pedir que a mellor sí que houbera algún mecanismo da administración que poidera bueno, non digo flexibilizar, que iso ten que ser legal, pero que poidera favorecer, non? Este trámite, non? Que creo que é máis ben o que pasa, non? Que hai unha certa inseguridade xurídica, non? Aí. Eu insisto en que esta é unha primeira parte do proxecto e a segunda parte pois será probablemente establecer a ferramenta para que isto pois siga continuando. Non sería só dos concellos, sería incluso máis arriba, sería de, digamos, de xustiza, non? Sería de catastro, xustiza, sería máis ben deso. Bueno, non sei se hai algunha intervención máis.
Penso que non. Andrea. Queremos presentarvos os resultados parciais do estudo sobre a potencialidade da Reserva da Biosfera aos Ancares lucenses para mellorar a prevención de lumes a través da revalorización dos piñeirais. Como xa sabedes, dende fai tempo en Ancares vense detectando un progresivo abandono de actividades tradicionais, o que conflúe tamén un abandono dos terreos e, polo tanto, unha maior predisposición a que ocorran incendios forestais. E con esta acción, con este estudo de potencialidade do aproveitamento resineiro na Reserva da Biosfera, queremos fomentar os aproveitamentos complementarios do monte. En definitiva, a posta en valor dos recursos que as masas de piñeiral poden ofrecer a estes territorios e que repercutirán, por unha parte, na obtención de ingresos económicos extra para os propietarios, por outra, tamén a creación de novos postos de traballo e de fixación de poboación no rural. Temos hoxe con nós a Raúl Vilera da Riba, da empresa Foresín, que é a empresa encargada de realizar este estudo e que ata decembro de 2020 vai presentar os resultados parciais que teñen do seu traballo. Pola introducción, a verdade é que resume bastante ben todo o que levamos a cabo neste traballo. Nada, simplemente podes pasar xa. Incidir en que consiste o aproveitamento. Si que é importante salientar que todos estes tipos de procesos ou traballos silvícolas para poder comezar este tipo de aproveitamento encaixa perfectamente tanto a produción ou a obtención de produtos de boa calidade, como é o caso da madeira, favorece outros aproveitamentos, como pode ser o aproveitamento micolóxico, e, por suposto, encaixando neste proxecto, axuda ou define as diferentes prácticas que axudan á prevención de lumes. Ben, simplemente indicar que dentro deste ano, no mes de maio, sí que se publicou o primeiro Real Decreto no DOGA que define certos límites ou certas condicións para fixar o aproveitamento, como pode ser eses diámetros iguales ou superiores a 25 centímetros. E simplemente indicar que o método máis empregado actualmente na Comunidade Autónoma de Galicia é o método de pica de corteza ascendente, no que principalmente nos fijamos para estimar esa potencialidade dos piñeirais, pero matizar que dentro en colaboración con centros de investigación e outras entidades privadas xa aparecen outros tipos de aproveitamentos, digamos, mecanizados que otorgan a posibilidade de aproveitar ou aplicar o aproveitamento en zonas ou en piñeirais onde anos atrás, por procesos tardíos na silvicultura, era completamente imposible. Ben, aquí non me vou parar moito, porque obviamente non lle vou explicar os da casa o que teñen, que van a saber mellor eles que a min. Temos moita superficie forestal, neste caso, nos centramos o estudio nesas masas, según o Inventario Forestal Nacional, que se centran en Pinus pinaster e Pinus radiata, sobre todo porque dentro deste Real Decreto, como vos comentaba, a limitación de produción céntranse en Pinus radiata, Pinus pinaster e Pinus nigra, neste caso. Ben, dentro de todas estas superficies, digamos, identificadas, facemos un primeiro filtrado no que nos fixamos principalmente non só na especie, sino nunha superficie mínima e unhas condicións dependente de traballo. Sobre todo porque a hora de instalar este tipo de aproveitamentos, a dificultade, sobre todo en grandes superficies, debido ao minifundio ou a toparnos con moitas propiedades, é unha complicación, e, sobre todo, en pendentes superiores ao 30%, non é que seña imposible realizar este tipo de aproveitamentos, pero sí que limita moito o rendemento que se pode obter. Ben, simplificando moito estes
primeiros pasos ou estes primeiros datos obtidos durante este ano vamos a clasificalo en diferentes rangos en función da potencialidade ou da posibilidade de aplicación deste tipo de traballos. Dentro do rango 1, digamos que é o óptimo, os piñeirais que teñen mellores condicións. Un exemplo das fotos ou das superficies que nos atopamos é a que temos arriba á esquerda. Son piñeirais que, neste caso era de pino pinaster, que os procesos silvícolas están á orden do día, teñen unhas condicións de diámetro que cumplen a normativa. Estes tipos de superficies serían perfectas para instalar incluso na tempada 2021 un aproveitamento desta categoría. Se nos fixamos xa no rango 2 e rango 3, neses dous rangos son piñeirais onde se necesita diversas prácticas silvícolas para manter o día non só a obtención de produtos de boa calidade, sino en prevención de lumes. A diferencia destes dous rangos é que, digamos, que no rango 2 están dentro dos tempos ou dos plazos para que a obtención de materia prima, como pode ser o aproveitamento de madeira, pode ser de boa calidade, e no caso do rango 3 sí que digamos que, por exemplo, as podas, xa estamos falando de que se faga esa práctica sería, tardía, non poderíamos optar a ese produto madeireiro de boa calidade, pero sí que nos podría outorgar a posibilidade de obter outros produtos complementarios nesa superficie. Logo teríamos o rango 4, que, estaríamos falando dunhas superficies que, por mellor por corta ou por plantacións, teríamos que falar a largo plazo. Estou vendo que me colei aí na presentación. Pero, fixarnos o rango 4 sería, por exemplo, a imaxen de abaixo á esquerda, que é un piñeiral que está plantado, que a longo plazo podríase aplicar todo este tipo de traballos, pero que, non podemos facer moito a día de hoxe. E despois o rango 5, simplemente matizar que non solamente nos atopamos cambios de cultivos ou cambios de usos do chan en diversas superficies, sino tamén que moitas veces moitas das superficies era porque se atopaban plantadas con especies de piñeiro, como pode ser o pinos silvestres, que neste caso sí que non podería ser factible para o aproveitamento resineiro debido á normativa actual. Ben, neste cuadriño simplemente fago un pequeno resumen de todas as masas avaliadas na reserva da biosfera nestas condicións óptimas que vos resumín nestas diapositivas anteriores. Cabe ou é importante salientar, por exemplo, o rango 1, esas máis de 100 hectáreas que son factibles para o aproveitamento resineiro na tempada 2021. Simplemente en algunhas zonas habría que, digamos, que volver a facer un control básico do sotobosque, pero estarían en perfectas condicións. Pareceme importante tamén resaltar, por exemplo, no rango 2 aparecen ese 11% da superficie que todavía están en posibilidade de facer este tipo de prácticas silvícolas para obter produtos de boa calidade e, con todo isto, axudar na prevención de lumes. Neste tipo de superficies é onde sí que cabe salientar que estamos en tempo de facer unha xestión conxunta de todos esos traballos para favorecer, como comentaba antes Andrea, non solamente maiores rendementos, sino tamén unha reducción de custes que nos axuden a facer todas estas prácticas. O rango 3 sí que é representativo, vemos que é máis dun 30% da superficie de pinar que se avaliou neste traballo. Aquí sí que fainos ver ou representa que é importante seguir formando, seguir concienciando non só os propietarios, sino os diferentes xestores que calquer tipo de traballo silvícola non só ten un único
beneficios, sino que elaborando todo este tipo de prácticas, ao final ten moitos beneficios directos e indirectos. Simplemente fago unha pequena estampa de todo o traballo para que vexades un pouquiño as localizacións ou onde nos atopamos este tipo de rangos principalmente. Aquí agora desde a sala vese moi pequeniño, pero bueno, podríamos despois facer calquer tipo de consulta particular. Perfecto. Non, é que me pregunto eu dice que o objetivo é para evitar... Non, eu creo que se me escoita ben, verdade? Que o objetivo é fundamental é para evitar os incendios. E eu me pregunto, é que non sei como evitan os incendios os piñeirais, máxime cando a resina é un produto inflamable. Eu entendo que haxe aproveitamentos das cousas, entendo iso, que non son un ecoloxista, son ecoloxista, pero non son, digamos, talibán da ecoloxía, entendo que a xente ten que vivir das cousas. Pero me pregunto que pintan os piñeiros en Ancares, é o primeiro que me pregunto. E o segundo que me pregunto é que dese traballo eu non deduzo para nada que teña nada que ver para frenar os incendios, cando para min un piñeiral é material inflamable, en principio, simplemente porque, por exemplo, a resina o é. Entón, quixera que me aclarases eso, e ademais quixera aclaralo dentro dun órgano como é Reserva da Biosfera, cando as reservas da biosfera realmente teñen un obxectivo fundamental, que é o proxecto MAP. Eu entendo que os piñeirais dentro de Ancares e Caurel non deberían de estar. Masas de piñeirais, pode haber algún piñeiro, pode haber algunha cousa, pero que non debería de ser o obxectivo dunha reserva da biosfera promover este tipo de masas forestais. Con todo o meu respeto polo teu traballo, perdóname, porque tú presentas un traballo que está ben, pero non me aclaras, é dicir, o obxectivo do traballo para frenar incendios. E eu do teu traballo non deduzo que datos tes tú de que se frenaran incendios con iso. Cando eu, por simple vista, que eu non son científica, son bióloga, pero non son cientista, eu, por simple observación, e calquera pode velo, se hai un incendio vese eucaliptos, piñeirais queimados, masa de carballos como cortalumes, piñeirais queimados, masa de carballos como contralumes. Eso vese na Ulloa, por exemplo, aínda, dos carballeiras que quedan. Entón, quixera que me aclarases que datos tes ti para decir que frenan os incendios. Porque para min, o meu concepto é que non. Entón, quixera que aclarases. Con todo respeto, non te sintas... Vale, gracias. Vamos a responder a Raúl, despois tamén fago un apuntamento. Simplemente aclarar, como non sei se me expresei mal na presentación, obviamente non frenan os incendios. Estamos falando de especies pirófitas, obviamente, como comentabas, a resina é inflamable, pois as coníferas son especies pirófitas. O que intentaba explicar é que este tipo de prácticas, xa dentro deste tipo de masas que son inflamables, como comentabas, este tipo de prácticas o que reduce é o risco de incendios. É dicir, favorecer diferentes actividades selvícolas ou procesos selvícolas no monte, o que axudan é que no caso de que aparezca un incendio, un lume, ten a capacidade ou temos máis facilidade para frenalo. Non quere dicir que por facer o aproveitamento resineiro os piñeirais non arden. Por desgracia, iso non o podemos controlar. Pero sí que podemos ter a capacidade de que as masas teñan as condicións adecuadas de que cando se produce, ou por desgracia se produce, podamos ter a capacidade ou a flexibilidade para frenalo. É o que viña a explicar. Como? Principalmente as masas de piñeiro, sobre todo os lumes máis preocupantes, son esos que se levan a copas. Cando facemos os desbroces, por exemplo, temos a adecuación do sotobosque, neste caso, facendo un aproveitamento resineiro complementario, que nos aportaría un beneficio non só económico, sino social, podemos favorecer con eso, con unhas podas baixas, xa por non entrar en altas, que, por exemplo, esta
neste caso, de lumes máis perjudiciais se produzan. Non sei se respondín un pouco. Quer dizer que falta iso no traballo, faltan esas. É dicir, comprobamos que, dado que desde que está esta masa, reduciron os incendios, eso falta, é o que quero decir. Vale. Posiblemente, desde logo que unha pequeno apuntamento que tamén aportabas, Adela, desde a reserva desde logo non se vai nunca a propoñer que non sei se o que sí que pretendemos con este proxecto é que o que xa hai, que en moitas ocasións está abandonado, pois teña un rendemento e que teña un control, e que estea silvicolamente controlado. E máis, eso sí que é un risco que podemos intentar paliar. Esa é un pouco a intención do estudo, tanto eso como que as persoas que neste momento teñen ese aproveitamento poidan ter un ingreso a maiores do que poden darlles a corta da madeira, nese caso. Como xa, bueno, estou agora perdonade que non quero ser pesada. A mí hai unha cousa, como estamos agora falando de masas forestais, ben, é certo que Ancares Courel, a súa vocación é o castiñeiro, son os outos, foron as patacas, siguen sendo a pataca da vida, non? Pero eu quixera manifestar aquí o pobriño do carballo, bater unha lanza polo pobre do carballo. É dicir, é unha pena, eu non teño terras, nin teño nada máis que a terra do meu balcón, vamos, das macetas, pero observo en toda Galiza que o carballo é o gran perdedor e tamén xoga un papel importante. Concretamente, por exemplo, bueno, eu non quero decir que haxa que facer todo para gañar diñeiro, porque igual o diñeiro ven solo, sin que fagamos ese... Pero, obxectivamente, os señores do viño están comprando os carballos, como se compra fora, chamase roble, pero bueno, é carballo. Están comprando as cubas dos carballos ao estranxeiro. Aí podería haber un motivo, aparte do motivo ecolóxico, que sería o meu motivo fundamental. É dicir, estamos falando de masas forestais e bater unha lanza a favor do meu pobre carballo, do carballo, porque está sendo o gran perdedor de toda esta batalla. E tamén dos soutos, evidentemente. Eu sei que un se pode perder dentro dun souto e facer poesías, non? Pero é que o carballo é o grande esquecido. E entón eu quería manifestar aquí, nesta reunión, non sei como, se non se pode, desde a Reserva da Biosfera, abrir unha liña de apoio a plantacións de carballeiras, que tamén sí que cortan o lume, ben cuidados, con uns traballos de selvicultura interesantes. E perdonad, xa está. Vale, gracias. Deixesme que tiña a palabra todavía esa persoa. Sí, algo do que quería decir tamén, xa o dixeche ti. Pareceme ben os estudios do castañeiro e do piñeiro, pero o piñeiro xa ten, a xente que ten plantacións de piñeiro, eso xa ten un rendemento económico. Entón está ben que podan ter máis, sempre que non supoña unha chamada e todo o mundo queira plantar piñeiros, porque entonces quedámonos sin ningún bosque autóctono. Falando de bosques autóctonos, a min preocúpame que nos ali en Piornedo temos bastante extensión de bosque autóctono que foi moi estragado pola neve. Este ano non, os dous anteriores que viñeron unhas nevaradas antes de tempo. Ali rompeu de todo, pero non hai ningunha liña de axuda, nin naide que se preocupe de como se pode facer unha limpeza deses montes ou facer, por exemplo, sendeiros de acceso para poder andar por eles, porque como parece que pola normativa son montes protectores nos que non se pode facer ningún tipo de explotación,
pois tampouco naide está interesado en axudar a que se conserven, que é o que queremos. Pedimos unha liña de axuda e de apoio ás carballeiras. Sí, no, bueno, xa que estamos falando das masas forestais, un pouco aproveito, non? Por unha parte, quería incidir un pouco no que dixo Adela, non? De que, claro, que eu vexo con preocupación, os que somos as entidades conservacionistas, como especies alóctonas avanzan polas reservas da biosfera. Iso é por desgracia non é só a reserva da biosfera, que é fora e dentro, non? Pero eu creo que a reserva da biosfera, xa sei que a propia Diputación non ten competencia neso, pero sí que podía mellor incidir e facer, incluso enviar unha misiva, unha carta ás administracións competentes para que fagan cumplir a lei, porque certamente moita parte da reserva da biosfera é rede natura ou ten algún tipo de limitación para a plantación de eucaliptos, por exemplo, e se están plantando en zonas da reserva da biosfera, non? Eu creo que, xa sei que iso este da competencia, non? Pero que sí que podría mellor incidir nesa necesidade ante as outras administracións competentes de que se cumpla a lei, de que se vigile, de que se faga respetar un pouco os obxectivos de conservación que exixe a rede natura e a reserva da biosfera. E, por outra parte, un pouco vinculado ao que decía Isolina, non? Das masas forestais, é certo que eu, bueno, supoño que agora falaredes un pouco, pero que nesa liña de subvencións eu creo que o mellor podría ter un pouco preferencia ou a liña, xa non, a ver, xa sei que hai moitas cousas importantes en Ancae, pero hai, por exemplo, os montes protectores que decía, os montes que non teñen vocación productora, non? E que en Ancae son moi importantes e que son un patrimonio de todos os galegos, eu creo que se deberían ser prioritarios a hora de recibir esta liña de axudas, non? E sempre que o proxecto que se presente seña recomendable e seña tamén vaya nesa liña de conservación e de fomento, non? Da biodiversidade. Eu creo que iso podría ser algo necesario, non? Que esta xente que está protexendo eses bosques que eles non son capaces de sacar ningún aproveitamento máis alá que digamos que o valor que lle damos ao resto da sociedade e o que recibimos ao resto da sociedade por conservación desos bosques, pois que se les axude, non? A mantelos. Eu creo que iso é unha parte importante que podría collerse nestas axudas. Ben, gracias aos tres polas aportacións. Desde logo, quero facer fincapé no que decía Óscar. A Deputación de Lugo non é unha administración competente neste tipo de cousas. A Deputación de Lugo, como xestores de reservas, temos sensibilidade. Temos sensibilidade tanto pola conservación do noso como pola conservación da xente que está vivindo no noso. Entonces, penso que é unha cousa, que as cousas poden ser sostibles, é unha das liñas fundamentais da reserva. No marco das axudas que estamos falando, a ver, aquí todo o foro ten que comprender que a Deputación de Lugo ten uns recursos limitados e os programas, os plans de accións das reservas da biosfera teñen moitas liñas. Priorizaremos, lóxicamente, segundo as demandas que vos presentedes, que o territorio presentedes. Pero tedes tamén que ter en conta e comprender que os recursos da Deputación son limitados, e moito máis limitados como era unha administración de comunidade autónoma, non? Entón, desde logo, todas as inquedanzas están ben, todas as solicitudes que fagades vanse estudiar e van ver unhas bases e vamos priorizar, desde logo, polo vosso interese, que a nos, ao final, o que queremos é que a xente estea contenta na reserva. Pero tamén contade que a Diputación fai un esforzo importante, económico, nunhas competencias que ao mellor non lle son menester. Entón, eu simplemente quero transmitir eso. Perdón que ao mellor interrumpín a xente da mesa presidencial. Moitos de vos estáis tamén nos órganos de participación da Reserva da Biosfera Terras do Miño. Simplemente recordarvos que xa fai anos, penso que foi no 2017, organizamos unha xornada de debate da situación de eucalipto na Reserva da Biosfera Terras do Miño,
Foi moi controvertido, tivemos unha altísima participación, houve 3 mesas centradas en tema de conservación, en temas de aproveitamentos, de empresas, e houve moito debate. Ao final, chegamos a unhas conclusións que foron remitidas a todas as administracións competentes que estaban aquí representadas, e chegamos á conclusión de que o que había que facer era cumplir a legislación vixente, que solamente se cumplísemos a legislación que existe en tema de rede natura, de medio ambiente, de dominio público hidráulico, de urbanismo, xa estarían moi limitadas os territorios onde se podería plantar eucalipto. Vale, a Deputación, as competencias que temos como entidade local supramunicipal son as que son. Vale. Adiantáronseme unha liña, porque xa expuxeron a dela outro compañeiro. Eu neste caso falaría de Reboleiras, no que é o territorio de máis que de Carballos, Reboleiras, e nin siquiera faría falta case subvencións para plantar reboleiras novas, porque a inmensa cantidade de fincas que quedaron baleiras por desuso estánse repoboando en moi boa parte de reboleiras que están salvaxes absolutamente, tamén castiñeiros, bravos, por suposto. Entón, claro, o mellor, aparte de que se podrían plantar outras novas, coidar eses traballos de non certo mantemento como consecuencia tamén do desastre que causan as nevaradas, porque efectivamente que dá pena pasar por ali. Como dá moitísima pena, acorreuse unha hora a bote pronto, cando fan estes desbroces das estradas, que arrasan esas empresas que, ben sei que isto non é competencia, pero de alguna maneira é unha exposición de algo que a min me causa moita dor cando vou por aí e vexo as árbores desfeitas coas máquinas que por onde pasan. Tamén me dá moita dor, pois iso que dicíades, non? Que en terras, neste caso, da reserva, empezan a haber masas de eucaliptos, estes que xa chegan aos 1000 metros ou non sei onde van chegar. Entón, pois, non a mellor dende un presuposto, pero sí desde unha campaña de sensibilización pública ou de algún tipo de acción que se vise de cara a facer un traballo pedagóxico na poboación. Non? Bueno, recollemos as propostas que achegastes, facendo fincapé na sensibilidade que ten con todo isto a Administración Provincial, da área de medio ambiente, poñéndolle o límite ao que nos pon coto o propio orzamento da institución e as competencias propias, que a veces, bueno, pois xa nos excedemos nelas para poder abarcar máis do que realmente nos corresponde, pero, bueno, en definitiva, ese non é obxecto de debate, sino de vontade. Por lo tanto, seguiremos traballando nesa liña. Todas as propostas que facedes trataremos de telas en conta a hora de elaborar as bases desas subvencións de concurrencia que, como digo, estarán acotadas polos propios límites orzamentarios da institución provincial. Se neste punto damos por rematadas as intervencións, pasamos ao 10º da orde do día, que é tamén unha dación de conta da creación desa liña de subvencións en concorrencia competitiva para proxectos de posta en valor do patrimonio natural, cultural e paisaxístico da reserva da biosfera. Antes de relatarvos un pouco como é a trayectoria desta creación de liña de subvencións, pois quixera felicitar novamente a José Luis Raposo frente desta área e ao seu corpo técnico, porque a verdade é que tivo boa acollida esta proposta e de aí que tivera entrada xa na área de medio ambiente cunha partida específica para poder tramitalas nun futuro. A situación na que estamos agora mesmo é que a institución provincial, a Deputación de Lugo, aprobamos o pasado 30 de novembro os orzamentos para a anualidade de 2001, están aprobados inicialmente, isto quere decir que agora mesmo estamos nun período de exposición pública no que pode haber, alegacións aos mesmos e que entrarán en vigor pasado o período que nos indica a lei, é dicir, a principios do mes de xaneiro.
Como vos dicía, nestes orzamentos, por primeira vez, dende a área de medio ambiente, se contempla unha dotación orzamentaria específica para poder realizar esa convocatoria de subvencións en concurrencia competitiva para proxectos que aposten por poñer en valor o patrimonio natural, cultural e paisaxístico da Reserva da Biosfera, os Ancares lucenses e Terras do Miño. Esta posibilidade xa queda incluída, ademais, coa aprobación do Plan Estratégico de Subvencións 2020-2022, que aprobamos o ano pasado, pero xa nos abría a porta para poder facer nesta anualidade camiño de cara a esta concurrencia competitiva de subvencións para os territorios das reservas da biosfera. E, polo tanto, se pode habilitar esa liña de subvencións para executar ese tipo de proxectos. O órgano que resulta competente para aprobar as bases desa convocatoria pública e, polo tanto, tamén os seus criterios e baremos para a adxudicación desas subvencións é a Xunta de Goberno da institución provincial e a comenzos do ano que ven, é dicir, dentro dun mes, máis ou menos, vamos a darlle xa inicio a todos os trámites administrativos para poñer en marcha esa nova liña de subvencións que vai dirixida a entidades, a asociacións, co obxectivo de materializar os proxectos en prol do desenvolvemento sostible das reservas da biosfera. Manteremosvos, como sempre, puntualmente informados, así vayan avanzando os trámites para que teñades a información necesaria para poder concorrer ás mesmas. E no punto 11 temos tamén unha dación de conta da actividade da Rede Española de Reservas da Biosfera, que, como ben sabedes, todas as reservas estamos integradas dentro desa rede española, a cal depende tamén do organismo autónomo Parques Nacionais. En este punto, procede darlle a palabra a Andrea para que nos informe das actividades levadas a cabo na Rede Española de Reservas da Biosfera. Andrea. A Rede Española de Reservas da Biosfera se creou no ano 76. Xa ten máis de 40 anos de funcionamento. Entón, todos os anos, dende o Organismo Autónomo Parques Nacionais, que é o órgano xestor desta rede, nos propón as Reservas da Biosfera españolas participar en determinados proxectos. Este ano editouse digitalmente, teño que enviarvos o enlace digital á páxina do Organismo Autónomo Parques Nacionais, por exemplo, este catálogo aberto de patrimonio inmaterial na rede española, que, por exemplo, en caso de Ancares lucenses, destacou a Festa da Pandeira, as Pallozas, a Mallega e o Teitado das Pallozas. Este tema da República Independente de Donís é un feito histórico que aparece na sinal que colocamos en Donís, unha revolta que hubo, penso que a comezos do século XIX. E as tecereiras de Cervantes tamén, para o cal tivemos a axuda do libro As últimas tecereiras de Cervantes, puxémonos en contacto coa autora. O Castelo de Doiras e a lenda de Dona Cerva tamén, como patrimonio oral. E logo tamén no estado de alarma ante a parálise que tivemos as reservas, estando todos confinados na casa, dende o organismo autónomo propúxosenos a elaboración dunha recompilación de poemas da biosfera. Enviamos toda a información aos membros do órgano de participación e reitor. E, por exemplo, no caso da Reserva da Biosfera dos Ancares, estivo representada por un poema precisamente de Toño Núñez, que hoxe nos acompaña, SOS Ancares. Tamén fixemos, dende o organismo autónomo, elaborause este libro, só temos 6 copias, 3 son para os alcaldes, Introducción ao Patrimonio Xeolóxico de Interese Turístico na Rede Española. No caso de Ancares, estas son as páxinas do libro dedicado á Reserva de Ancares, pois está centrado no Val Glaciar de Piornedo e, como non, nas gargantas do río Ser e do Rao. Por último, simplemente para que os saibades, tamén actualizamos a información que tiña a UNESCO na nova páxina web da
do programa Home e Biosfera. Por outra banda, simplemente darvos conta, os xestores da Rede Española nos juntamos como mínimo unha vez ao ano. Este ano non puido ser presencial en Segovia, fixemos 2 reunións telemáticas. O novo director xeral de Biodiversidade do Ministerio de Transición Ecolóxica é Jorge Martínez, foi o presidente, penso que da Confederación Hidrográfica do Cantábrico, é unha persoa, foi tamén director do Induró, do Ibader asturiano, coñece ben o traballo das reservas da biosfera, e nesa reunión mostrounos o seu apoio e a posibilidade, se habilita nos orzamentos estatais do ano que ven, que as reservas da biosfera podan voltar a ter financiamento dende o Ministerio. Eso está aínda por ver. Por último, comentarvos que a finais de novembro a Secretaría MAP puxose en contacto con nós porque o ano que ven celébrase o 50 aniversario do programa Home e Biosfera da UNESCO. Entón, están programando unha serie de actividades e querían organizar un calendario que, en principio, vai ser digital, pero aínda non chegou impreso ás reservas da biosfera. Como imaxe das reservas da biosfera do Cantábrico, elixiron esta, Reserva da Biosfera dos Ancares Lucenses. Este calendario elaborarase en colaboración con National Geographic. Remitimos as fotografías precisamente do 4º concurso fotográfico das reservas da biosfera que gañara Óscar Doral, que é técnico do Concello de Cervantes. National Geographic encantoulle a foto de Óscar, que era un amencer no castro de Santa María de Cervantes. Parece que no mes de marzo estará dedicado a esa foto de Óscar, estará representada a Reserva da Biosfera. O Organismo Autónomo de Parques Nacionais organizará máis actividades ao longo do ano, pero, bueno, están aínda por ver tamén coa situación sanitaria que teñamos, que se pode organizar e cando vos manteremos informados. Gracias, Andrea, e felicidades. Tamén quero dicir que o traballo está ben feito porque é recoñecido por organismos tan importantes, non? Por lo tanto, parabéns nese sentido. Bueno, no punto número 12 temos unha dación de conta da actividade da Rede das Reservas da Biosfera de Galicia. O mellor non o sabedes, pero, bueno, o día 15 deste mes celebrouse unha reunión ordinaria, telemática neste caso, do Comité de Coordinación da Rede de Reservas da Biosfera de Galicia, no que se abordaron os temas que vos vou a dicir na orde do día. O primeiro deles foi a proposta de constitución de grupos de traballo, e isto era co fin de poñer a funcionar a Rede Galega de Reservas da Biosfera, e así a Consellería de Medio Ambiente propuxo a creación de 4 grupos de traballo. 50 aniversario do programa MAP, que se celebrará no ano 2021, outro grupo, as marcas de calidade das reservas da biosfera, a mocidade nas reservas da biosfera e a gobernanza nas reservas da biosfera, é dicir, a homoxenización da información disponible de cada reserva, o territorio patrimonial, patrimonio natural e cultural, os órganos de xestión e participación, os plans de acción e a actualización da zonificación ou ampliación dos límites das reservas. Esta última mesa, relativa á gobernanza, foi proposta por 4 reservas: Terras do Miño, os Ancares Lucenses, a área de Allariz e Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo. Estas reservas, o pasado mes de xaneiro, é dicir, en xaneiro do 20, solicitaron á Consellería de Medio Ambiente apoio para realizar estes traballos de rezonificación e ampliación dos seus límites, tal e como aquí acordáramos nesta reserva na reunión de decembro do 2019. En cada grupo de traballo agora van a estar presentes as 6 reservas da biosfera, máis 2 persoas que nome a Consellería en función da temática de cada grupo de traballo. O segundo tema que se abordou nesta reunión do Comité de Coordinación da Rede de Reservas de Galicia foi o informe de situación da candidatura da Reserva da Biosfera da Ribeira Sacra e Terras de Olivio e Caurel polo secretario do Comité Científico Español do MAP,
O terceiro, o informe sobre as ordes polas que se establecen as bases reguladoras e a convocatoria das axudas para estudios e investimentos vinculados á conservación, recuperación e rehabilitación do patrimonio natural e cultural e a sensibilización ecolóxica da rede na reserva da Biosfera de Galicia. Dende a Consellería deuse conta dos importes desta convocatoria, que iba dirixida a concellos situados en calquera das 6 reservas da biosfera, que ascendía a un total de 600.000 euros ao ano, e que anunciaron tamén que durante o ano 2021 se aprobaría de novo. Por esa razón, queremos que os 3 concellos que estades nesta reserva contedes co apoio da institución provincial para que se o tedes a ben, se o considerades oportuno, pois se vos poda axudar e colaborar para tramitar estas subvencións, para preparar a documentación, as memorias, as solicitudes, autorizacións ou todo o que faga falta, pois en materia de cooperación cos concellos sabedes que tedes a vosa disposición a institución provincial, en este caso a área de medio ambiente. E chegados a este punto, nos queda un solo na orde do día de hoxe que rogos e preguntas, e aquí simplemente dicirvos que a Asociación Mulleres Rurais Ledicia de Navia, que hoxe non pode asistir, polo tanto nos comentará Andrea a súa proposta, solicitan cursos de digitalización para poder asistir a reunións telemáticas e cursos online, a reunións como a que temos hoxe, que ao mellor pois non poden acceder porque non teñen a formación nin os recursos. Polo tanto, deixo a Andrea coa palabra. Ledicia non podía asistir hoxe. Xa tiñamos preparado no programa de actividades de 2020 un curso sobre digitalización, emprego de móviles, de redes sociais, de internet, porque é verdade que a población de Ancares, moita da xente que ven as nosas actividades, é xente maior que quere poñerse o día coas novas tecnoloxías para poder, por exemplo, asistir aos cursos telemáticos que poidamos aprobar ou establecer de cara ao ano que ven. Esta era a única petición que tiñamos formulada por escrito e a partir de aquí, pois, se tedes algún rogo ou algunha pregunta, pois podedes formuladro e se podemos, as preguntas as contestaremos agora e en todo caso os rogos pois os recollemos. Pediu a palabra, si, 2 persoas polo menos, si. Sí, eu, en relación ao tema das axudas, que, felicitar a Diputación por tomar esta liña de traballo, e simplemente facer unha petición de que, coñecendo como se desenvolven outras axudas neste ámbito, non na Diputación, senón no ámbito ambiental, sobre todo por parte da Xunta, en Rede Natura ou en outros espacios, que vemos que hai moitos problemas para os propios propietarios e veciños, que son os que teñen que recibir esas axudas para a súa tramitación e, sobre todo, temporal, os tempos, todo isto, pois que a mellor se poida aprender desde experiencia que xa hai, de que hai esos problemas e de que hai estas inconvenientes a veces para que a xente poida facer as súas peticións e, sobre todo, executar despois os proxectos e que, a mellor den algunha participación para poder que as bases señan o máis eficientes posibles e se poida aproveitar da mellor forma para todos, Eu creo que sería un pouco o que se podría solicitar, Se me permites nese sentido, somos conscientes da dificultade que teñen moitas persoas, colectivos e mesmo empresas a hora de tramitar administrativamente coas diferentes institucións, neste caso coa Diputación de Lugo. Hai cousas que non se poden obviar desde a administración e toda aquela parte legal que hai que cumplir sí ou sí. Dende logo, esa é unha premisa que non nos vamos a poder, aí non vamos a poder simplificar. A norma que hai é a norma que hai. Pero, dito isto, sí que queremos no ano que ven, e a ver se podemos acadar, facer un proceso de simplificación na tramitación de determinadas axudas, daquelas de menor cuantía, por decirlo de algún xeito, que normalmente as de concurrencia competitiva pois solen estar enmarcadas dentro desas cantidades. O compromiso é intentalo. Logo vamos a ver como...
máis mes para o traballo que realmente leva máis tempo e, sobre todo, non é ese momento de facelo. Se tens que facer unha actuación forestal no Souto, pois temos o tempo. Sí. Aí nese sentido, vamos a ver, estamos outra vez acotados, non? Neste caso polos términos legais e económicos. Por iso queremos sacalas, se pode ser canto antes, para que haxa a marxe casi total de un ano para poder executar, porque de outro xeito non estarían enmarcadas dentro do orzamento desa anualidade e non sería posible. Son marcos legais que hai que a veces, non se adaptan a proxectos concretos. Tamén os proxectos terán que valorar se poden, deben ou queren concurrir a ese tipo de axudas ou lles merece a pena facer outro tipo de opcións. Non hai moito máis. Intentaremos ser todo flexibles que se poida, pero, temos un marco legal que nos acota, un marco económico que tamén o fai, non aquí a todas as administracións. Os criterios de valoración ten por seguro que van a ser o máis obxectivos posibles, como sempre poderán ser mellorables, e estamos aprendendo, vai a ser a primeira vez, como dixen antes, que esta área saca unha liña de axudas de concurrencia, pero, a través dos criterios de valoración, trataremos de ser o máis obxectivos posibles, igual que se fai noutras áreas da Deputación. E por aí había dúas persoas que estaban pedindo a palabra. Eu, como xa son rogos e preguntas, xa sei que é unha cousa que vai fora de tema, pero é que a min está me preocupando moitísimo a invasión dos eólicos en Galiza en toda regla. E entón, se as reservas de biosfera teñen como finalidade MAP, ser humano é biosfera. Vivir a 500 metros dun parque eólico é imposible. Entón, se o que estamos é pensando que o obxectivo das reservas da biosfera é convivir, que a xente que conviva co rural e que conviva coas súas actividades, aquí plantexáronse varias actividades, como é o turismo rural, plantexouse a importancia das augas, plantexáronse a importancia de actividades económicas, pero esas actividades económicas resultan imposibles a 500 metros dun parque eólico. E entón, xa sei que ven fora de... Sei todo iso que me vades dicir, pero a conclusión que se sacara as xornadas da eucaliptización, que tamén é outro peligro, podía ser outra conclusión igual, que se cumpla a lei, é dicir, polo menos na reserva da biosfera, que as leis se cumplan. Temos o exemplo do Monte Iribio, que entraría dentro da futura reserva da biosfera da Ribeira Sacra, e gañouse, pero co esforzo persoal de xente individual. Entón, iso é moi duro, porque de cada parque eólico que os fragmentan, se un macroparque eólico fragmentanos en 3, e de cada un deles a poboación de Galicia, que cada vez é menos, cada vez máis bella, ten que andar mirando as alegacións nun tempo récord, nun tempo mínimo. Entón, hai unha lei que está destrozando o territorio e que sería contraria á reserva da biosfera e á vocación da reserva da biosfera, que é a lei que nós chamamos de depredación, que reduce os plazos para alegacións de todo o que se pode implantar no territorio. Entón, eu quería, polo menos, en rogos e preguntas, que se escoitase esta voz. Non sei se pode sair como unha conclusión, se vos consentides iso, pero pediría que, polo menos, que se cumpla a lei, polo menos unha crítica á lei de depredación e apoio ás persoas que viven nas aldeas e que viven no rural, porque non poden convivir a beira dun parque eólico. Non hai explotación gandeira, nin explotación turística, nin convivencia. Entón, quería o traer aquí como un problema grave que me parece que está a asaltar a nosa terra neste momento. E moitas gracias por atenderme. Pois o recollemos como un rogo e quedará constancia do mesmo na acta dela. Moi ben. Hola, yo quería hablar un poco en nombre de Xavier Moure, del colectivo Patrimonio de Ancares, que no puede estar hoy, para hacer una propuesta que no sé si encajaría en la línea de subvenciones que hablabais hace un rato, que sería la limpieza de los bienes patrimoniales que ya se van a señalizar, que si no han empezado todavía se van a señalizar.
Y luego, por otra parte, está elaborando otra lista de bienes patrimoniales que tienen que ser señalizados y que, bueno, que también había que contemplar la limpieza. Solamente era eso. Efectivamente, la semana pasada está executándose o proxecto de sinalización, Isabel, xa lo comentei a Xavier Mouro outro día. É certo que quedaron bens patrimoniais que a parte a asociación de Xavier está descubrindo continuamente, entón sí que é certo que de cara ao ano que ven e a esa liña de financiamento que imos ter, pode contemplarse tanto o tema da sinalización, se o presenta, por exemplo, a Asociación de Patrimonio, ou a limpeza dos bens patrimoniais. Vale? E había unha última palabra, ou dúas, sí. Bueno, primeiro, darlle as gracias á Reserva da Biosfera e en especial a Andrea polo recoñecemento de algunhas das actividades que organizamos. Bueno, eso sírveme para... Isto é como unha chamada de atención ou unha petición de axuda, porque ese patrimonio natural e ese patrimonio cultural inmaterial, todos eses están en grave peligro. As pallozas, non necesito decírvolo, bueno, moitas outras cousas tamén. Xa sei que non todas as cousas son competencia da Reserva da Biosfera, pero o que pediríamos sería que a Reserva da Biosfera nos axude a delimitar cales son os problemas que temos e que nos axude, que nos acompañe para ir diante de outras administracións que si teñen a competencia, porque aparte desas moitas problemáticas, agora neste momento estamos prácticamente sin carretera. O sea, as carreteras que non teñen mantemento habitualmente, e iso si é competencia da Diputación, pois están, aparte de cheas de baches, fixéronse bolsas de auga e estánse desfacendo por un lado e por outro. Nin a carretera de Campa da Braña, nin a carretera de Navia parece que en ningún momento está pensado pois amañalas, e os veciños, bueno, este sábado vámonos reunir e a verdade é que me parece unha situación moi grave, porque o que non se pode facer é catálogos e non sei que, non sei cantos, cando despois veñen os turistas e se atopan con esa realidade. Moi ben, pois... Entendeu que cal era a miña... Sí, a petición é que teñamos as carreteras mellor conservadas. Venga. Moi ben. Pois eu xa que a primeira vez que existo, pois tamén celebrar a existencia deste órgano e agradecer poder participar nestas xuntanzas. E quería, en nome da Asociación Irmandade Naviega, apoiar o que acaba de expoñer Curra, por suposto, tamén a celebración deses cursos para a formación para seguimento online que propón a outra asociación naviega e logo unha pregunta que vai na liña do que acaba de dicir a compañeira tamén, mantemento das estradas que si son da Deputación, e unha pregunta: quen contrata as empresas que limpan as beiras desas estradas da Deputación? A Diputación? Bueno, e non haberá outra forma de facer, non sei, a min doime moitísimo, cando, casi sempre fan tarde, pero cando fan, como deixan, igual que dá moito dolor despois da nevarada, ir polas carballeiras ou polas fragas, como quedaron destrozadas, como destrozan as árbores que pillan esas máquinas. Sí, pero mira, vouche aclarar unha cousa. Se nos vamos á normativa estricta, a beira das carreteras, e esta é unha normativa autonómica, non pode haber árbores. Entonces temos dúas opcións. Ou intentamos manter o que hai e tirar co que temos nas beiras das rúas, das carreteras, ou perxudicamos, eu creo que o que vos perseguides maiormente. Por lo tanto, considero que é unha cuestión na que se está intentando buscar un equilibrio. Xa sabemos que cando hai nevaradas isto non vos perxudica só na montaña, os que vivimos máis abaixo tamén nos perxudica bastante,
entre outras cousas porque non estamos acostumados a que neve, pero é unha situación que dificilmente inevitable. Por outra banda, hai situacións anuales como as deste ano no que as árbores estaban cargadísimas de folla porque tuvemos un outono moi suave, co cual non se produciu a caída de folla, non houbo vento, non houbo vendavales, non romperon como tiñan que romper no seu tempo aquelas que xa non teñen vida, polo tanto non caeron e cando veu a neve, pois pasou o que pasou. As empresas contratas a Diputación, non pode ser de outro xeito, quen as vai a contratar, senón con todos os requisitos legais e formais que exixe a normativa, non pode ser de outro xeito, pero, bueno, eu creo que se está facendo unha labor tendo en conta de que hai unha rede de máis de 4.000 km de estradas na provincia de Lugo e un orzamento inferior a calquera outra Diputación de Galicia. Creo que se está facendo un esforzo non só en materia de estradas, senón por combinar accións en todo o territorio. E nese sentido, pois, me gustaba deixar eso en riba da mesa porque a outra opción é irnos a non sei cantos metros da beira da estrada que creo que tampouco iba a ser do voso gusto, sinceramente. Polo tanto, vamos a tratar de convivir entre unha cuestión e a outra a maior parte do tempo que poidamos, hasta que nos obliguen a facelo de outro xeito. Moi ben. Pois, sí. Hai un par de cuestións aquí no chat do YouTube. Por unha parte, Martiño, da Asociación Galega de Custodia do Territorio, comenta, porque entrou a comentar un poquinho máis tarde, sobre o punto 8, que sobre a propiedade dos montes, que os montes desa zona son montes de varas, non montes veciñais, ten unha pequena peculiaridade, ou diferenza, quero decir. Son propiedade particulares, non de concellos. E que el considera, ou a asociación, que sería un proxecto moi bo realizar a regularización, que dentro da Asociación Galega de Custodia do Territorio se fixeron a regularización, por exemplo, do monte de Piornedo, cun bo éxito e que creen que ese modelo debería espallarse polo territorio, e que sería bo que a Deputación axudase os veciños a realizar esta regularización, que traería un importante beneficio económico para a zona. Isto por unha parte. E despois, por outra parte, a Asociación de Desenvolvemento Rural de Montes e Vales Orientais, o GTR3, indica que hai un promotor interesado no cultivo da árnica. Pedía máis información sobre esta cuestión. Tamén comentou xa Rigueiro no chat que había un estudo sobre o cultivo, que hai que esperar a que haxa resultados, e que había tamén outro estudo sobre o xenotipo da árnica galega para ver se é diferente da de outras zonas de Europa. Bueno, pois entonces os do grupo querían que ter un poquinho máis de información sobre este tema para o cultivo. No momento en que teñamos resultados definitivos, estarán a disposición deles. Moi ben. Perfecto. Bueno, pois... posible que alguén se poña en contacto con, non sei con quen, fai a sinalización a través de internet, porque a parroquia de Donís, a Ancares, agora xa non hai de mirar sinais, as sinais a verdade é que tampouco non están moi ben, as sinais verticais, quero dicir, pero que agora todo o mundo vai co tontón e entran por un sitio que está impracticable, entran por Donís, entran por la carretera de Vilar, por aí os manda sempre. No Google Maps, por exemplo. E claro, hai veces que van autobuses incluso e é un desastre, despois non ten nin onde revolver, nin poden andar adiante ou así. Podemos miralo, non é doado con Google, nós temos algunha experiencia na que foi imposible, absolutamente, cambiar mesmo sobre posicionamento en Google Maps de edificacións que son titularidade da Diputación Provincial e que alguén, pois no seu día, colocou aí en Google Maps porque iso pode facer calquera persoa e algunha delas non fomos capaces, despois de moitos intentos e de moitas comunicacións con Google, de cambiálo. Podémolo ver, non hai ningún problema. Sí, pero non é, insisto, intentarémolo, non é doado, por eso deixo en riba da mesa, porque temos experiencias anteriores e isto non é... Aquí as administracións non somos privilexiados. Quero dicir, dá igual que sexa a Diputación de Lugo ou que sexa un particular. Google non diferencia. Polo tanto, é moi difícil acceder a contactos con eles e a determinadas modificacións, pero tomamos nota, intentamos
polo menos facer alguna comunicación e a ver ata onde se pode chegar. Vale. Igual facer unha señalización vertical que esa ruta non é a máis aceitada e que se recomenda a outra tamén pode axudar. Se pode poñer complementaria. Vale, perfecto. Moi ben. Ben, pois, se non hai máis preguntas, nin máis cuestións, damos por finalizada esta reunión do órgano de participación da Reserva da Biosfera dos Ancares lucenses e en breves pois daremos inicio ao órgano de xestión. Moitas gracias a todos e a todas, que teñades moi bo Nadal e que o ano que ven nos augure polo menos unha vida un pouco máis distendida que a que tivemos durante todo este ano. Moitas gracias.